Aquí andamos de volta, 11 menos cuarto da noite xa andar, aquí andamos acompañados polos fillos do Estramonio. Forte aplauso para eles, Pepe Capelán, que ustedes... Que tal, Pepe? Tocayo? Moi boas noites. Todo ben? Preparados para tocar? Bueno, preparados no, nunca estamos, pero se hai que tocar, tócase. Pois veña, hai que tocar. Estades todos, o completo, como é? Espera, estou mirando, faltanos un guitarrista. E onde está o guitarrista? Pero non estábamos todos. Non chegou o guitarrista? Tiñamos que vir todos, debeu quedar no camerino dormindo. Non hai problema, algún que toca a guitarra aquí eléctrica, algún tocades a guitarra eléctrica. Venancio, ti, ven aquí un momento. Xa sei que estás traballando, pero non pasa nada, non? Bueno, chámanlle traballar a calquera cousa tamén, Non, pero Venancio é un tipo que toca a guitarra moi ben, é regidor do programa, pero bueno. Tía, tocas a guitarra con ele, non te importa? Pois colle a guitarra, mira que estilo, No, tocar toca ben que xa agarra como ten que ser, sí. Claro, ahora deixanos os cascos, no? O quita os cascos, como é? Onde os pos? Pones aquí logo. Si, pon os cascos aí. Moi ben. Venancio, guitarrista dos fillos do Estramonio. Sí, hai que... Un momento. Isto é unha pequena broma porque realmente Venancio, aparte de ser o noso compañeiro rexedor do programa, xunto con Santi, con Mon, etc., con Héctor, que esta noite está con nós, bueno, tamén é guitarrista do grupo dos fillos do Estramonio. É rexedor do bamboleo. É rexedor do bamboleo. Exactamente, onde vimos todos, claro. Mañá vémonos no bamboleo. Pois tamén, bamboleando un pouquiño. Depois vamos a Piñeiro. Fillos do Estramonio. Unha cousiña, Xosé Ramón, por favor. Dime. Que hoxe é unha noite moi especial para nós e para un dos membros da banda, concretamente para Robert, o noso batería. Cuidado, minuto. Saúdos para Argentina, o batería. Para Germán. Sí. O batería, Calloso. Saúdos é moi bo presentador, para Argentina. pero de música non entendo un carallo. Bueno, estaba preparado. No, esto estaba... A min dixeron, me dice, oye, o batería... Está, entón, rapidamente me fun o batería. Se ve que é unha batería, claro. Eu son daltónico musicalmente falando, entendes? Confundín a batería co teclado, que é moi normal, entendes? Oye, felicidades a teu pai, non? Cumple 70 anos. Sí, no hay que decir la edad, pero son 70. Bien. 70 anos, non decimos edade, Que nos está vendo desde Argentina en directo, Moitas felicidades e gracias por estar aquí con nós. Fillo extraordinario, Batería tamén, pero boa persoa da Saxa. Veña, os fillos do Estramonio. Venancio, despois seguimos traballando, Veña, Pepe, dalle. Estamos mal, di todo mundo que hai que aforrar, pero eu non podo escatimar en produtos de higiene personal. Compro cremas e champús e unha pomada para os granos do cu, pero onde fume a duchar e non me puiden enxabronar, porque jastei o gel, agora jastei o gel, agora jastei o gel. Salín da ducha sin lavar, todo mollado e ca toalla na man, pola casa fun buscar lavavajillas ou o champú do can, pero deume miña nai un pouco de ajaspino para probar, quedoume un cheiro similar ao ambientador do coche de meu pai. Arriba Luar!
Pero aí están os fillos do Estramonio, Pepe Marcha Capelán, Belvar, compañeiros. Aí Venancio, moi ben. Estupendamente. Bueno, Germán, fantástico. Que me non fixeron es. Teu rapaz. ¡Qué O teu rapaz. enerxía!